No más sumisión, igualdade no sermón. E como vai ser unha muller o noso señor? E por que non? Porque é o noso señor. Non sei que dicir. O que pase que don Horacio ten vos a todos moi enganados. Que dixeches? Palabra do señor. Teño cara de mono, o sinto. Por fin alguén que é capaz de poñernos un sitio a todas as mulleres da vila. Quero marchar daqui xa. Iso non lle quito a pendanga que é. Porque a rapaza tiño un vicio no corpo de Horacio, un lume puro. Só fixen unha vez, e por algo sería. Ai, Virxe Santísima, iso é blasfemia. Diríase unha cabeciña. Tampouco hai que poñerse así. Que o pensara antes. O que me faltaba, outro feminista. Non sexa bruto. Pero o que fixen agora? Enredar. Para preñala non lle daches tantas voltas. Catro viños, moncho. Cando me emborrachei eu con catro viños? Ai, Virxe Santa, a miña nena, don Horacio, a miña nena. Esta non volvo a falarche da vida. Ben se ve que é neto meu, Empeñouse en nacer en Louredo. Aguanta, cariño. Ai, somos a vos. Sí, monchiña. Ben está o que ben acaba. Amelia, a comida estaba boísima. O queixo San Simón séntalle de maravilla o bacallá. Ah, que sí. Pois cando queiras, explícoche como fago. Non che ten ciencia ningún, Amelia é moi boa cociñeira. É o bacallao máis rico que comemos en moito tempo. A que sí, Delmiro? Sí, estaba bo, pero tanto como iso. Delmiro, hai moito tempo que non comemos un bacallao tan sabedor. Digo cho eu. Monchiña, se non lle gustou non pasa nada, muller. Pero sí que lle gustou. Dillo ti, Delmiro. O bacallao estaba exquisito, Amelia. Unha obra de arte. Grazas, Delmiro. Ai, vou buscar a sobremesa, Es un animal. Divírtete deixándome en evidencia diante da xente. Monchiña, o bacallao cocido de toda a vida. Don Horacio, colla vostede a Paulo. Eu? Sí. Ai, que velo ben que lle sentan os nenos. Como todos os curas. Por iso sempre andan rodeados de sobrinhos. A ver, un poquinho. Colla. Moncha ten razón. A comida estaba boísima. Grazas, Pille. É unha pena que don Crisanto non a probase. Por que non veu hoxe? Estaba invitado na de Mouta, pero manda saúdos para todos. Tía, hai unha cousa que che quería comentar. É sobre o bautizo. Xa sei o que me vas dicir, pero non che me importa nadilla. Non? E como me vai importar, nena? Ti dime canto somos e xa me encargo eu da comida. Non, non é iso. Queremos facer unha benvida democrática. E iso que? Uns pinchos para os invitados? Non, tía. Un bautizo polo civil. Como polo civil? Pois que queremos facelo no concello. Co que se montou co da boda parecenos o mellor. Pero polo civil. É algo temporal, tía. Mais adiante, cando o neno sexa maior, xa poderá decidir o que quere. Xa. Cando sexa maior. Que tal? De momento ben. As natillas teñen unha pinta bárbara. Dá pena comelas. A cona. Amelia, pero que fai? Non penso permitir que o meu único sobrinho neto non se bautice como Deus manda. Amelia, a ver, eu... David, de que fala? Imos bautizar a Paulo polo civil. Polo civil? Está decidido e non creo que este sexa momento nin lugar para discutilo. Moi bonito, moi bonito. Pero a culpa non é túa, fillo. A culpa non é súa. Mocha! A culpa é túa! Por largallante e instigador! Pero eu que fixen? Se é a primeira noticia que teño!
familia e o piar dunha sociedade. Nela atopamos amor e protección, pero a miúdo eses agasallos teñen un prezo. Aguantar que os nosos seres máis queridos insistan en dirixir as nosas vidas, en impoñarnos as súas conviccións. Iso foi o que lles pasou a Ana e a David nas vésperas da súa boda, e iso mesmo lles ia suceder co bautizo do seu primeiro fillo. Avisaxe a limpadora do concello. Sí, pasará o venres polo local social para deixalo todo preparado. Quen se vai encargar de recoller? Ela mesma, o luns a primeira hora. Así me gusta, Maite, así me gusta. Da gusto con traballadoras tan eficientes. Josito, tócache a ti. A ver, as lecturas para o bautizo xa están preparadas. E tamén encarguei os recordatorios para entregar á saída. Encargaxe este de que non leve en propaganda católica. Sí, sí, tranquilo, alcalde. Xa avisei que nada de copas, nin anxiños, nin nada deso. Vale, desta coroámonos. Os pais do libre pensamento míranos con orgullo. Non podemos fallarlles. E non lles fallaremos, Delmiro. Non lles fallaremos. Podes confiar en nós, alcalde. Eu que pinto aquí. Miña totiva este encargar da decoración do local social. Carayudo, porque sei onde venden unhas luces de cores que nin pintadas. E ademais faume prezo. Miña, isto non é unha verbena, é un bautizo civil, eh? Quero algo sobrio, con olor a democracia. É que hai máis democrático que as luces de cores que lle gustan a todo o mundo. Nada de luces, poñemos bandeiras. Bandeiras republicanas e galegas. Republicanas? Estás de broma, Delmiro. Maite, guapiña, os bautizos civis teñen a súa orixe na República Francesa, de aí o das bandeiras. Xa, pero é que estamos nun país con monarquía parlamentaria, eh? Este é un edificio oficial, Delmiro. Así que... Que? Que nos pode quero, pero, alcalde. Che, se é ilegal, vai con recargo. Sen factura, cobro por adiantado. Vale, pois nada de bandeiras republicanas. Poñemos as galegas e francesas. Pero, alcalde, non mamalas como que francesas. As francesas nunca. Dixen francesas, Joseto. Alcalde, os franceses tiraronos coa froita e co leite. Eso a xente ainda non esqueceu, eh? Aí leva razón. Alcalde, a masa crítica vai se cabrear. Venga, que poñemos? Podemos poñer argentinas, eh? Que case todo o mundo ten familia alo. Ou suizas, eh? Que como son neutrais... Ali tamén xa hai moita migración. Galegas. Punto. Marchando unha de bandeiras galegas. Co ou sen o escudo? Co, carallo. Teño que informarvos de algo. Vos faredes de padriños. Pero Ana e David non querían que fose o cura novo. Son os pais os que elixen, Delmiro. Nunca os avós, os pais. Xa, pero non vou permitir que o meu neto teña como padriño un botafumeiro. Non sei por qué. Diz que os curas disto non che andan nada mal. Sí. Eso é certo, alcalde. É fillos que criar non teño. Iso dilo ti. Eu encantada, Delmiro, eh? Encantada, encantada. Pero claro, agora non estou para moito gasto. O bautizo vai por conta do concello. Como é o primeiro bautizo civil, hai que fomentar a idea, non? Toca yo nabo e bota a fuxir. Deste imos todos ao caldeiro, así non xa veredes. Algo que dicir? Iso pensaba eu. Ai, que ira que coxa máis linda. Tu pela que chiña, mira como é. Ai, non fai máis que comer e dormir, parece un anxiño. Ai, parecer parecerá, pero para selo habría que bautizarlo como é debido. Ten razón. E pensar que David de neno axudaba na misa. Meña, por favor. Ten razón. Nos non somos ninguén para meternos nas vosas cousas. Non pensamos dicir máis nada. Bo, total, para que? Tampouco iso, tía. Pero Paulo é noso fillo. Tedes que respetar a nosa decisión. E respetámola, Ana, de verdade. Que remedio. Ui... Pareceme que ya hay que cambiar o cueiro. Mira como se ríe. Ay, ¿eh? Ahí vamos. ¿Imos cambiar ese cuño? ¿Sí? Ese cuño poco rechiño, peque rechiño. Ay. Total, por botarle un poco de agua por enriba da cabeza non ia pasar nada, non, Moncha? Va, se de min dependese. Deixo a estar. Non xa hai nada que facer. Ay... Por certo, Don Crisanto xa deixou do bautizo civil. Non. Ai, Don Crisanto! Don Crisanto! Calma, muller, calma.
A ver, ¿qué pasó? Unha desgraza, don Crisanto, unha desgraza moi grande. Ay, David e Ana non queren bautizar o neno. Como? Comendo, don Crisanto, comendo e calando. Diz que lle queren facer unha benvida democrática. Unha que? Un bautizo sen igrexa, nin auga bendita, nin nada de nada. Polo civil, como os divorciados. Pero que como os divorciados? Non se altere, don Crisanto, que ainda lle vai subir a tensión. Aquí os bautizo falso como Deus manda. Como me chamo, Crisanto? Ai, Jesús, a este home calcara día volvelle dar algo á cabeza. E ti ben podías quedar calada, eh? E que querías? Que deixas o neno sen bautizar? Ai, non, pobriño, iso tampouco, non. Muller, na igrexa locen máis. Estiveches nalgún ti? Estar non estiven, pero... Anda, digo... senta, que ainda vas tropezar con algo. E que fan neses bautizos, se se pode saber? E dis que lle leen os seus dereitos. Como aos presos manda, carallo? Tá calao, sindiño, que ti disto non sabes, home. E que dereitos son eses? Os do neno, digo eu. E tamén a Constitución e non sei cantas cousas máis. Nótase que é neto de Delmiro. Acaba de nacer e xa lle leen a cartilla. Ois, coidadiño co que dis, eh? Que é o meu sobrinho neto. Pois mira, traballando na casa dos curas, benlle podías facer un bautizo máis vistoso. Pero por iso non te preocupes, muller, que Delmiro sei que vai adornar o local social por todo o alto. Normal, tratándose do neto. Muller, Lidia, normal, normal non é. Que aquí impostos pagámoslos todos. Pero a ti que máis che ten? Cando foi o de Antoniño, o concello non fixo nada. Ah, claro, como non era familia do alcalde. Pois non sería porque non andaras detrás de Josito. ¿Qué? ¿Qué vos parece? Está muy bien. ¿Pero cómo que muy bien? Muy bien no chega, tiene que quedar perfecto. Miñato, ¿se te dicen que esto no es una verbena? ¿Dónde están las bandeiras? ¿Dónde las quieres? Aí, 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 aí e ali. Se precisas cartos, fala con Josito. Sí, señor, con decisión e poderío. Ixe un alcalde, non o que teño na casa. Papá, nos pensábamos nunha cousa máis sinxela. Xa, fillo, pero o acto ben o merece. Con este bautizo imos de darnos dentes aos corvos. Pensaba que o facías polo teu neto. Iso sobre todo, David, iso sobre todo. Pero se de paso podemos foder os curas. Papá. Nin papá, nin nada. Que? Os curas levan centos de anos, miles de anos asoballándonos. Se é hora de darlles da súa propia menciña. Por se non o lembras, don Horacio axudou a nacer a Paulo. Iso faría o calquera nas mesmas circunstancias. Pero fixo él. Bah. Ti buscábate eu, Satanás. Non penses que vas a ir coa túa? Notase que quenta o sol, ¿eh? Saíron os xubilados a pasear. E xa te podes ir esquecendo da trancallada esa do bautizo comunista. Oiches! Iso que yo dixo, Espírito Santo. Mira que non estou para lerias. O que queres facer é unha herexía. Magua que a lei estea da miña parte. A única lei que conte é a lei de Deus. Iso será no Vaticano. Pois non pretendas que Horacio che faga de padriño. Ah, non? Que magua. Estou a piques de chorar. E ti? Ti és peor que a él. Pero por qué? Porque o digo eu. Pare quieto! Marche para casa dunha vez que a Amelia seguro que xa lle limpou o sarcófago. Xa ben sei o que pasa aquí. Pero algún día hasta arrepentir. Lémbrate do que che digo. Sí? Está ocupado, don Horacio. No, no, Ana, pasa. Precisamente quería falar contigo. Anda, senta, por favor. Verás, aquel 8 de diciembre en persoa. En vista das actuais circunstancias, non me parece moi oportuno ser o pariño de Paulo. Don Horacio. Eu agradezo a vosos dous que pensasedes en min, pero son sacerdote. Un bautizo por a civil, en fin, espero que o entendas. Está enfadado. Non, non. Sinto moito as molestias que lle causamos, pero... Non tens que preocuparte, non foi ninguna molestia. Sei que non lle gusta o que imos facer. Pero estivémolo pensando moito e parecenos o mellor. Ana, admito que non me acaba de convencer. É máis sendo ti católica, pero respetarei calquera decisión que tomedes. Oxalá a miña tía fose tan comprensiva. Ainda tedes tempo. Pensade,
O bautizo polo civil e o católico non son incompatibles. Podedes facer as dúas cousas. Isto é algo temporal, don Horacio. Ata que Paulo sexa un pouco maior e poda tomar el mesmo esa decisión. Tan difícil de entender. Eu sei que o entendo, ainda que non o comparto. E non podería facer que a miña tía Amelia o entenda tamén. Só lle pido iso. Hoxe veu a igrexa a súa sobrinha. Parece bastante afectada por toda esta situación. De que situación me fala? Non hai situación ninguna. Amelia, a muller, ela fai o que considera mellor por seu fillo. E vostede non pode enfadarse por iso. Había que obrigalos a bautizar o neno como Deus manda. Don Crisanto. Ten razón, don Horacio. O pobre neno non ten culpa de nada. Ana e David tomaron unha decisión e nos temos que respetala, aínda que non nos guste. Eu sempre con respeto e con esas trécolas túas. Pareces un disco rayado. Pero vale xa, me vale xa. Vaya tema que lles entrou os dous con dirixir a vida de Ana e David. Primeiro coa boda e agora con isto. Se eles non queren bautizar o neno é a súa decisión. E punto, acabou o tema. Eu non teño nada que dicir e vostedes tampouco. E a min tampouco me gusta. Pero espero que non se repitan situacións como a das natillas ou a da boda. Porque aínda me ferve o sangue cada vez que me lembro da que montaron vostede del miro coa boda. Entón, Horacio, eu só quero o mellor para o neno. Xa, pero a solución non pasa por andar discutindo sempre, non lle parece? Parece, sí. Pois non serei eu a que poña problemas, eh? Don Crisanto? Sí, sí, está ben, queda tranquilo. Alégrame que recapacitasen, a ver se por fin temos un pouquiño de paz nesta casa. Hai que tranquilizarse. Don Horacio ten razón. Pero non imos quedar cos brazos cruzados, digo eu. Ti en canto poida leva moreno á igrexa. Este bautizar bautízase pese a quen lle pese. Ya sabía eu que vostede non me ia fallar, eh? É que non o entendo. Non entendo como se che correu semellante cousa. Xa cho dixen. Maite e Josito eran padriños de reposto por se o cura vos deixaba colgados. He visto, o visto, parece que levaba razón. Pero ainda si tiñas que consultárnoslo a nós. É igual, David, xa está. Non o defendas, o que fixo non ten excusa. E que querías? Que o día do bautizo o corvo vos dixese tirados? Estaría che ben, por anticatólico e corrupto. A que carallo ven iso agora? Mira, Delmiro, que animes o teu fillo a facer un bautizo civil. Non ten nome, pero que o patrocine o concello. Iso non ten perdón de Deus. Non falta que me fai. Delmiro, fai no por ben. A Delmiro o bautizo dalle igual. O único que quere é darlle nos fociños oscuras e, de paso, amargarme a vida. Pero como podes pensar iso de min? Moncha. Monchiña, que estamos falando do meu neto. Sangue do meu sangue. Contalle iso a outra que non te coñeza. Home, eu non creo que Delmiro... Espera. Espera e xa verás do que é capaz este carneiro. De todo, mamá. De todo. Si, diga. Pero ti como podes pensar iso de min? Sí, sí, sí. Pues por que a verdade, papá? E ti sábelo. Sempre fixen o mellor para ti. Ese é o problema, que nunca me deixas decidir a mí. De acordo, vou para lá. Veña, eh? Non quero ver discutindo os dous homes da casa. Que exemplo lle estamos dando ao pequeno? O neno ainda é demasiado pequeno para darse conta de algo. Ti que saberás, eh? Se quen coidaba David era eu, mentre ti andabas de esmorga cos do partido. Reunións políticas, Monchiña. Estábamos construindo unha democracia. Sí, Delmiriño, sí. Ti sempre fuches moi de construir. Pero que non coidaba... Eu. Ala, veña. Vou sacar a Paulo de paseo. Agora? Non é moi tarde. A David sempre o sacaba tardiña, eh? Ademais así, arranxado das cousas. Pero que dentro de pouco xa lle vai tocar outra toma. Pois moito mellor. Os aires de Santo Antonio teñen fama de esperto ao apetito. Seguro que non lle contaches a ninguén. Bo, que pensa, que son unha ladeta? Amelia... Xa estou aquí. Custoume moito traballo, pero... Aquí o traio. Ai, mía, que perra que chido. E que cariño se lle pon canto dorme, verdad? Pola noite, un bendito. Ai, veña, veña,
Deixadevos del área, xa é o que estamos. Sacado o neno do carricoche, traído aquí. Ai, si, si, baixalle un pouco a cabeza. Don Crisanto! Pero canta, moverra de son. Vaya, por Deus. Baixe esa cucha. Non lle paga caso Don Crisanto. Don Crisanto, o que vostede vai facer está mal, moi mal, e vostede sabio. Sempre metendo donde non te chaman. Se imaginaba algo así, era imposible que dixeran as cousas como estaban. Don Horacio, por amor de noso Señor Jesucristo, non me deixes de bautizar o neto. Pido yo por Santa Ana, que tamén foi a boa do noso Señor Jesucristo. Concha, por amor de Deus, érgase. Eu non podo facer iso, érgase. Pero por que non? Se aquí ninguén vai dicir nada. Eu non penso dicir yo a ninguén, eh? Nin eu tampouco. Nos non podemos bautizar o neno sen permiso dos pais. Digo que non tes a sangue nas veas. A boas horas ia pasar isto se estivese eu de párroco. Mire, non empecemos, eh? Pedinlles que non se metesen. E o que vostedes fixeron foi ignorar as miñas palabras. Debería darlles vergonza. ¡Ostras! Non vos preocupedes. A mí non me importa confesarvos. Do que santo, o de vostede, de verdade... Miren, vaya saindo, que teño que pechar a igrexa. Miren, o neno chorando. Vaya saindo. Pero estás desconvocando o bautizo. Sí, estou desconvocando o bautizo. ¡Todos para casa! Para casa. Qué decepción, Moncha. Qué decepción. Non esperaba isto de ti. Home, chego un pouco tarde, pero non é para tanto. Non sigas, Moncha, mellor non sigas. Cada palabra túa, cada mentira é como un puñal cravado nas costas. Ti as túas lerias. Non se pode beber tanto, Delmiro, que despois a cabeza... Don Horacio chamou para informar a David e a Ana. Sabémolo todo. Delmiro, eu non o fixen por mal, ti sábelo. Isto foi unha traizón, en toda regra. Foi polo neno. Para que non sexa un punqui o día de mañá, ti que queres? Un ocupa na familia. E aínda por riba con premeditación. É a leivosía. Delmiro, iso sí que non, eh? A leivosía non. Non, Moncha, non. Non. Esta vez va ser ti quen durma co can. Delmiro. Delmiro, perdóame. Non me deixes co can. Entendes agora por que marchei para Lugo? David, eu non quería... David! Estamos falando. Que bruxa. Veciñas. Veciños e veciñas. Onte pola noite ocorreu un feito desprezable que todos tedes que coñecer. Don Crisanto e a miña muller. Sí. A miña propia muller. Confabulada coas forzas reaccionarias da Igrexa, tentaron bautizar un neno ás agachadas. Cale, deixo quedaro. Que mancha está arrepentida, pero como se me fade. Quieto, Josito. Eu quero vos dicir que esta vila merece un respeto. Respeto polos ritos católicos. Sí, moi ben. Pero tamén merece un respeto por toda aquela xente que non crer na religión. Respeto ao que lle falta a el que anda sempre meténdose coa igrexa. Levaría un golpe de pequeno. Louredo é unha vila moderna. Santo Antonio de... Iso. Europeísta.
e non vai consentir que amangoneen as forzas reaccionarias coas súas artimañas. Pero non pedes que empezar a falar dos curas e se engancha como sempre. Por un lourado libre de escurantismos. Pero, por favor, tranquilícese. Eu penso que se está excedendo. Como? Que me estou excedendo. Que me estou excedendo. Mirade, veciños, mirade como se defenden entre eles. Un respecto de mí, o que estás falando cun cura, eh? A mí non me cala ninguén. Quero anunciarvos que a partir deste momento rompo coa igrexa. Bo, iso onde vai que o fixeches? Vaya novidade. Apostato, veciños! Apostato! Perdón? Acaso estás seguro? Ainda quedamos xente fiel aos nosos principios e que predicamos co exemplo. E logo, que é iso do apostato? Ai, axiña, que se quere botar fora da igrexa, ya. Como se vai botar fora se nunca entra? Quero que lle anulen o bautizo. Ai, señor, pobre macho. Este home non ten vergonza ninguna. Primeiro co das asinaturas contra a igrexa. E agora isto. Pero se co das asinaturas estabas de acordo. Porque aquilo era distinto, sendo que era para defender as mulleres, non culpares, eh? Daniel, desculpe, pero eu teño a impresión de que non meditou ben esta decisión. Don Horacio, vai a predicar a igrexa. Como este é un concello libre, vai subvencionar todos os gastos daqueles veciños que queiran apostatar. Chama, lle burro, cabalo, xa que o fai que lle saia de balde. Igualiño que co bautizo do neto. Que guai, cobro. Josito, que temos para regalar no concello? Home, hai uns libros de Castelao, deses que manda a deputación. Para os 10 primeiros cidadáns que apostaten conmigo un libro de Castelao de regalo. Ala, arreando! Señor, concédelle ao pobo cristián coñecer a fondo a fe que profesa e vivir con amor os sacramentos que recibe. Por Jesucristo, noso Señor. Amén. E a bendición de Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espíritu Santo, sexa con todos vos. E contigo tamén. Podedes ir en paz. Antes de marchar, senten. Gracias. Antes de marchar, quero lles pedir un favor. Todos coñecen a intención de Delmiro de facer apostasía. Tamén saben do estado de saúde de Don Crisanto. Por iso, lles pido que fagan un esforzo. Que ninguén lle conte a Don Crisanto o da apostasía. Don Crisanto, sí. Pero pobre mancha, que vergonza tan grande. El xa está maior, está moi delicado de saúde. Un desgusto así podería ser fatal. Non se preocupe, Don Horacio. Non se preocupe, que por sindo e por mí non se vai saber nada. Moitas grazas, Lidia. Grazas. Por el ben raro sería. Creo que vai ser difícil mantelo sedrado. Xa sei, Santiago, pero canto máis tarde en sabelo, mellor. Veña, grazas. Don Horacio. Sí, diga, Poli. É o que quere que lle diga. Para min, que Don Crisanto debería sabelo. Sabelo o que? Pois debería saber... Veñen con alegría, Señor. Señor, cantando veñen con alegría, Señor. Los que caminan por la vida, Señor. Señor, amor, amor. Vienen con alegría, Señor. Cantando veñen con alegría, Señor. Los que caminan por la vida, Señor. ¿Qué de tu vida? Tu familia ainda lle vexo o pelo, pero a ti non hai maneira, eh? Que Don Crisanto, non... como lle anda o rabaño? Non hai queixa. Sacando algunha que outra ovella descarreirada. A ti sí que non hai quen che vexo o pelo, eh? Quero te ver na misa con máis vergüenza. Que? Xa lle foron co conto, non? Delmiro, que ti andas descarreirado seino de toda a vida. Oh, sí, xa. Pero agora un pouquinho máis que antes, non? Non, non te parece, eh? Se ti o dis... Ala, a medrar, vémonos despois na partida. Este homen xochea, e o carallo. Estarás tomando boa nota do que che dixen, non? E o rabaz, hai que mandalo a catequese tamén, eh? Non vai ser todo taberna. Ti que fas aí sentado?
Ah, estou revisando os documentos da apostasía. Pois veña, revisalos ao outro lado. A ver, non? Pero polo menos podías me dar as grazas por terche a poltrona quente. Que enxedera. Veña, veña. Onde hai que asinar? Aquí, e máis aquí. Despois enviámoslos ao bispado e xa está fora. Hai algo máis que facer? En teoría xa se encargan eles de borrarte. Ah, vale. Cantas persoas viñeron preguntar polo documento? Home, contándote a ti. Que máis dá? Igual non é alcalde. Contándote a ti, pediu-me unha persoa. Sen contarte a ti... Josito, ti estás neste mundo porque ten que haber de todo. Senón, eu... Alcalde, a xente non quere pasar traballos. Fan a declaración de renda, obrigados. E iso que moito se dá a devolver, eh? Xa sei que hai pouca xente con principios. Home, é que borrarse así por nada... Non, por nada non, por un libro de Castelao. Pero xa está en todo o mundo. Vale, é igual, é igual. Mira, eu se apostataba era por amolar os corvos. Pero nada, o vello nin se inmutou. Normal, don Horacio pediu unha misa que ninguén lle contase nada. Como? O qué? Es que tenía medo que lle das unha volta. Moi ben. Mira ti que listo, don Horacio, Pois se el soga sucio, nos tamén. Ala, esquece estes documentos. Menos malo, xa te vía con titán pro resto da vida. Tomar polo cojosito. Non vou ser eu quen apostate, vai ser don Crisanto. Don Crisanto? Pero non creo que este conforme. Nos imos enviar a súa solicitude ao obispado. Alcalde... Cortesía do concello. Non me fodas, alcalde, non me fodas. Eso non o podes facer. Por fin xustifica os medios, Josito. Agora só falta que o vello asine o documento. Ai, mamá. Pois vou che ter que dicir unha cousa. Don Crisanto! Don Crisanto, aquí! Carmo! Valle, ten que dicir algo. Dame o cus! Apao! Pero serás! Demo que eres agora, Barrabás! Vou apostatar! Que dixo? Se a fose rañar de vez, castrón! Non, don Crisanto, rañar non, rañar non! Apostatar, apostatar! Que vas que? Que me vou borrar da igrexa! A ti borrar, borrábate eu, pero do mundo! Cando esteas ardendo no inferno, non me veñas chorando! Ai, estou que non podo máis. Pois a min, un chisquiño máis non che me importaba nada. Pois sigue ti colocando as bandeiras, miña actual. Que? Está de mala, Sakura? Delmiro está lle contando que vai apostatar. Pois podía deixalo un poquinho tranquilo, Que o pobre non está para levar desgustos. Si, mella, si, dillo ti. Eu si dixen que non era boa idea. Tranquila, papiña, que desta non morre. Entón, que facemos, Josito? Porque non podo quedar aquí todo o día. Vai ser un momentinho de nada, Maite. Ata que máis no temporal. Ai, xa me estou fartando de quedar sempre pechada no concello, Pois, contigo, a mí non se me importa nada. Miña, te vai por unha tila máquina, anda. Non teño cambio. Fillo de Satanás! O bautismo é un sacramento e non auga para lavar a cara! Non lle entendo, travesti! Berre máis! Pois, baixa, baixa! Que che vou cantar as orellas! Non baixo, don Crisanto, mire! Amigo corpo de Cristo, dame ardores de estómago! Herexe! Non penses que vas a ir coa túa! Esta vez non pode facer nada! Gañeille a partida! A logo! Está brava! Miñato. Miñato! Non, Maite, non, déixame. A ver, miñato, cona! Que pasa, que... Que faz aquí? Moncha botoume da casa. E a maneta? E que agora vendo enciclopedias polas portas. Anda, prepárame un cuarto. Che, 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 che! Dous homes, así, no mellor da vida, como a ti e como a min, vivindo xuntos... Iso dá moito que falar.
Ti xa entendes. Ademais, tampouco teño sitio. Así me agradeces. Douche de comer coas sobras do concello. Non che pido factura e non me deixas unha mísera cama. Home, por min... Como non queiras dormir na corte... Así que agora xa o sabedes. As vosas crenzas corren un serio perigo. Esta vila vai de cabeza ao inferno. De cabeza, dito. E a culpa ten o castrón do alcalde, por apóstata e por herexe. E tamén o cura novo, por permitindo. Don Horacio tamén. Tamén. Coa apostasía de Delmiro, pouco podemos facer. Pero iso sí, vai ser a única de todo Santo Antonio de Louredo. Non se preocupe, que imos informar a xente para que non apostata. O que? Para que non o faga. E iso non chega. Temos que sabotarlle tamén o bautizo. Pero a sabotaxe é un pecado, don Crisanto. Vas a verte máis co cura. Toma. A sabotaxe é un pecado venial. Así que despois de facelo rezamos un par de rosarios e vía. Non insistas, Josito. Delmiro non volve a esta casa ata que aprenda a comportarse. Pero, Moncho, que está na de miñato. Non ves que aquilo non reúne condicións higiénicas? Estás enferma? Dame igual. Te lo moi merecido. Eu penso que te estás excedendo un pouco. O que fixo non foi para tanto. Non o botei polo bautizo, que é grave. Nin por apóstata, que é unha vergonza. Entón? Tratar como tratou a don Crisanto. Iso non ten nome. Sobre todo sabendo como sabe que está moi delicado. Pois delicado estará, pero ben que ameazaba co puño, eh? Pensei que che quedara claro que xa non vivías aquí. Moncha. Monxeña, non me podes botar da casa que son o teu home. Pero como xa non es católico, ese matrimonio non ten validez. Xa, pero estou arrepentido. Estou moi arrepentido, cariño. De verdade. Amor, confía en min. Ana, veña, pasa. Pasa que che poño a comida. Que, papá? Ay, que pasa? E alcalde? Como na casa en ningún sitio, O de miñato é un cortello, eu non sei como pode vivir ali. Se vas quedar, será mellor que Josito marche. Sempre que está de xuntos, acaba desargallando algo. Vale, por mí non hai problema. A mí tampouco me importa. Total, teño que ir supervisar a decoración do bautizo. Espera, dame o móvil. Ah, por que se me fai falta? Buscas unha cabina. Non quero que Delmiro te chame para darse instruccións nada máis a ir pola porta. Pero, Moncha... Veña. Dallo, Josito. Dallo. Ei, non me tomes a mal, Fago polo teu ben. Josito. De todas formas, moitas grazas polo teu apoio. Alcalde, ti sabes que eu por ti o que sexa, Ala, vete, veña, vete. Segue adiante. Vai onde a Crisanto e dille que por orde de Moncha está xuntando sinaturas para que eu non apostate. Pero como vou poder eso? Dese xeito conseguirá a súa sinatura, necesaria para que o impreso de apostasía teña validez. Alcalde, é un fenómeno, Xa o sei, Josito, xa o sei.
Temos que falar urxentemente co bispo. Este asunto non admite demora. Ay, por favor, póñase tranquilo que non lle convén alterarse desa maneira. A apostasía é algo moi grave, Horacio. A iniciativa de Elmiro é só fume, home, máis nada. Parece che cousa de broma. Non, don Quisanto, non é broma. A ver, escoite. Saíu unha sentenza hai pouco. Di que a Igrexa non está obrigada a borrarlo dos seus arquivos. Tanto ten. É un pecado mortal. E non podemos permitirlo. E que quere facer? Delmiro é unha persoa libre. Non podemos forzarlo a rectificar. Fala por ti. Pero o bispo e mais eu imos darlle un escarmento e se ayudas. Non, un momento. O único que vai falar co bispo son eu, que vostede está un pouquinho alterado e aínda vai empeorar as cousas. Nos meus tempos, os bautizos facíanse na igrexa e a xente non renunciaba á fé católica. Por favor, veña, agarde no salón. Por favor. Por favor, quede aí, non se mova. Sí, Horacio. Sí, hola, monseñor, son eu, Horacio. Alégrame moito túa chamada. Eu tamén quería falar contigo. Que me quería, monseñor? Verás, chegou aos meus oídos que ides facer un bautizo civil. Aí, en Santo Antonio de Louredo. Sí, o doneto de Delmiro, o alcalde. Lémbrome del. Un home con conviccións, aínda que non sexan as máis axeitadas. Sí, eu chamaba precisamente por iso. Polo bautizo. Vicios de Elmiro, verá, monseñor. Quere apostatar. A apostasía é un asunto moi grave, Horacio. Supoño que te faz cargo. O certo é que eu creo que se vai esquecer a seña. No fondo teño a impresión de que só fai por ofender a don Crisanto. Xa. Delmiro e Crisanto. Non me gustan nada como se están poñendo as cousas, Horacio. Nada. Tranquilo, monseñor. Está todo baixo control. E que me dís do bautizo? Pois que podo decir que non estou de acordo, por suposto, pero tampouco os podemos obrigar. Falache con eles? Sí. Farei con eles, sí. Perdón, Horacio, estou agardando unha chamada importante da Conferencia Episcopal. Non colgues. Non, de acordo, agardo. Sí, monseñor. Monseñor, son Crisanto. Crisanto Peña, de Santo Antonio de Louredo. Está aí, monseñor. Sí, Crisanto, estou aquí. A parroquia foi silla das mans ao padre Casares. Non te escoito ben, Crisanto. Vas ter que falar máis alto. Que o padre Casares perdeu o control da parroquia, monseñor. Don Crisanto, por favor, colte o teléfono. Teño que deixar, monseñor, desculpe. Ai, señor. Se ti non es quen de endereitar a parroquia, farei no eu. Que da gloria velo. Gloria bendita, miña tú. Quedou moi bonito, sí. O alcalde tirou a casa pola ventá. Era da Delidia. Seguro que era para ofrecerche algún traballo. Cando te chama debe ser importante. Pois agora vou recoller e logo paso polo bar a ver que quere. Pero se cadre unha urxencia. Echame o 061. Seguro que chama a Manolito de Buña. Dis que anda pola vila a buscar chapuzas. Manolito de Buña, que se meta no seu, que Louredo é o meu territorio. Que hago na competencia no libre mercado. Agora veño. Desteímos de deitiñas para o inferno, Puri. Cala a boca, é apura que temos pouco tempo. Perdón, nosiños. Non temos tempo. Hai que bautizar o neno xa, antes de que os pais o leven para Lugo. Xo sei, don Crisanto, pero desde outro día Delmiro non lle quita ollo a mocha. Pois hai que buscar a maneira de sacar o neno desa casa. E se vou buscar o neno coa excusa de ir dar unha volta? Hola, boas. Boas. Teñen toda a pinta de estar argallando algo. Oh, nin que fósemos nenos pequenos para andar desconfiando de nós. Penso, ladrón, que todos son da súa condición.
Non fun eu quen tratou de bautizar as nuas agachadas, don Crisanto, por se non se lembra. Pero iso xa foi. Xa dixemos que non nos volvíamos facer máis. Non sei por que non lo anda lembrando continuamente. Xa, iso teñen razón. Supoño que non me queda outra que confiar na súa palabra. Vou pro meu cuarto. Se precisan algo, xa saben. Non se preocupe, que se nos fai falla xa o avisamos. Te vai polo neno, eu agárdote na igrexa. Xa estou aquí. A ver, cal é ese chollo que hai que facer? Eu non sei de que chollo me falas, miñato. Como que non? Non. Por entón non fuches tía, que chamou por min? Eu? Eu non chamei a ninguén, eu non me cheguei ao teléfono en toda a mañá. Se xa chegou, mañá confesa e morra o conta. É porque teño unha chamada do teléfono do bar. Pois non sei, puido ser calquera. Desde este teléfono chama moitísima xente, verdade, Sindo? Se ela di que sí, é que sí. Tanto ten. Se preguntan por min, estou no concello. Pero como marchas así, home? Onde vas tan estresado? Tómalle algo. Teño que ir recollelo ao local social e deixalo listo pro bautizo. Anda, senta. Tómalle un viño. Convida a casa. Oye, dende cando convidas? Porque ti como a virxe do puño toda a vida. Polas molestias do teléfono. Ah, pois sendo así, chama cando queiras. Sí, señor. Primeira vez que invitas. Dufe. Unha tapiña. Que muller. Sí. Agora. Pasou como dixo, Don Crisanto e Amel intentaron bautizar o neno outra vez. Pois diles que volvan de inmediato para casa. Cando marchen pechar a igrexa con chave. Un problema. Xa lle mando os paxaros de volta para o niño. Moi ben, Santiago. Veña. E moitas gracias por avisar. Nada, ur. Bendiches moi inimigo, Xudas, traidor, laleta! Don Crisanto, deixo estar. Total, nós tamén lle mentimos a don Horacio. Ai, sí. Pois veña, pasa. Pasa para casa, que xa te confeso polo camiño. Hala, abur. As miñas bandeiras. Ah, e podes dicilo, E que non sei que fixeches en todo ese tempo, miñato. Eu só fun un minuto, a de Lidia. Moi ben, de viños por aí o traballo sen facer. Pero eu fixen, amai, te prometo che que o fixen. Ali había bandeiras, ali tamén, e ali... Eu non entendo nada. Que non entendes. Podía recoñecelo, en vez de dar desculpas. Non son desculpas. A min chamaronme da de Lidia. Xa. Eu non quería ir, pero... Elsa e Puri dixeronme que se non ia, que lle daban o traballo a Manolito de Buña. Claro que sí. Porque traballa moi, pero que moi ben. Eu fun ali, elas quedaron aquí. Eu cheguei ali, ali ninguén chamou por min. E agora volvo. Pero que cara tes, miñato. Estás me dicindo que Elsa e Puri roubaron xos adornos. Non, iso non puido ser. Ah. E que? Toda a vida igual, miñato. Toda a vida igual. Co do bautizo non hai nada que rañar, Lidia. Horacio non me quita o ollo. Polo menos Elsa e Puri tiveron máis sorte. E logo? Botaron abaixo case todos os adornos do local social. Miñato estaba que botaba fume. Ese teno ben merecido, por colaboracionista. O que non sei é como tomarán don Horacio cando o saiba. É porque teria que sabelo don Horacio, sindo. Mulla, no final estas cousas sempre se saben. O padre Casares non ten carácter ningún. E se estamos así, en boa parte, é culpa súa. Aí ten razón. Que desde que chegou á vila imos de escándalo en escándalo. Don Crisanto, de parte de Moncha que me asine este papel. E isto que é? Nada, nada, que vai ser, nada. A pobre que está xuntando sinaturas contra a apostasía de Delmiro. Ese barba negra non merece a muller que ten. Josito, atopaste ben? Si, sí, si, sí. É que me doi un pouco a barriga. Fágoche unha herba, Luisa, nun momentiño. Non marcho, marcho, que lle teño que levar isto a Monche. Pero espera, home, que nós tamén queremos asinar, verdade, Sindo? Sei, sí,
queremos, non? Pero non imos querer. Reca. Non! Digo que non fai falta, muller, que con casino dun crisanto xa está. Pero cantas máis recollas mellor, home. Josito. Eu voume como vou por min. Pero... Alcalde, eu non podo ir, Descompuxo o estómago de todo. Tenho que ir ao baño cada 5 minutos. A ti o que che pasa que non queres levantarte do sofá? É o estrés, alcalde. A tensión de roubar a asignatura a don Crisanto. Aquí onde se miden os valentes, Josito, e ti és un caguiñas. Non sabes ti ben. Eu preciso de ti, cagado de medo. Alcalde, non me amo, só que estou enfermo. Que pensas que Napoleón marchaba ao baño cada vez que tiña unha batalla? Delmiro, deixa en paz o meu irmán. Se por min fose, quedaba a cuidarte. Que total, pro bautizo que imos ter. Xa sei, monxiña, xa sei. Se non tivese que tragar por David. Acórdate de tomar líquidos, Non te vayas deshidratar. Que, como vai o da apostasía? É falar disso, é... Xa mandei a solicitude ao obispado. Ben, moi ben, Josito. A don Crisanto vai lle dar un aire cando vexa que xa non é católico. Cala que me vou, Eu teño que ir ao baño. Pero... Josito! Eu creo que xa o teño todo. Oblea esperada a comunión, o viño de misa. Don Crisanto, viu por aquí unha villa de peto? Don Crisanto? Que? Ah, dime, fillo. Se viu unha villa de peto? Non a vi, non. Pero, por amor de Deus, non a fregue con tanta forza que vai romper o cáliz. O bautizo, suspenderon. Sinto decepcionar ao obispo. Sí. Horacio. Dígame, señor, hola. Verás, hoxe chegou ao arcebispado unha solicitude enviada por alguén da túa parroquia. A solicitude de apostasía de Delmiro, non, monseñor? Non exactamente. É unha solicitude de apostasía, sí, pero non de Delmiro. Pois non imagino quen puido ser. A solicitude é de Crisanto. Chegou hoxe por burofax. Como? Ten que haber un erro. Imagino que é unha broma do alcalde. Estou seguro que a intención de Crisanto non é apostatar. Claro, pero como ia querer apostatar? Apostatar? E o obispo de miña parte que rompa a solicitude de seres. Di don Crisanto que debería romper a solicitude. Dille da miña parte que eu penso o mesmo. E iso é o que vou facer. Moitas gracias, monseñor. Non imagina canto yo agradecemos. Unha aperta de don Crisanto. Adeus. Moitas gracias. Adeus. Ves? O obispo dama razón. Como ia permitir que ese Satanás saíse coa súa? Xa pasou. Os estados partes recoñecen o dereito de todo neno a un nivel de vida adecuado para o seu desenvolvemento físico, mental, espiritual, moral e social. Estás ben? Dame un pouco camiña, tío, non miñes. Os pais incúmbelles a responsabilidade primordial de proporcionar dentro das súas posibilidades e medios económicos as condicións de vida que sexan necesarias para o desenvolvemento do neno. Os efectos de garantir e promover os dereitos enunciados na presente convención, os estados partes presentarán a asistencia axeitada aos pais e aos representantes legais para o desempeño das súas funcións no que respecta á crianza do neno. E de Horacio, ao final o seu colega non se dignou a aparecer, non? Se fala de don Crisanto, xa tiña outro compromiso. Sí, xa, seguro.
Pois eu o embarazo le veino moi ben. Iso dio porque non tivo que sair ás 4 da mañan por chocolate. Espero que a min non me dea por aí. Ui, para min que este neno hai que cambiálo, Queres que o faga eu? Ai, non, non, deixa, que así tamén pratico. Non lle leves a contraria, David, que igual che botas a tillas outra vez por riba. Del mido. Cariño, neteño. Pon que santo. Pon que santo. Apure, que non temos moito tempo. Chegamos aquí. Pai, o fillo e os meus nos anchos. Unha das cousas que aprendí en Santo Antonio de Louredo é que as crenzas non se poden impoñer pola forza. Por iso debemos mostrar respeto polas dos demais, para que eles algún día tamén acepten e respeten as nosas. Sí, adiante. Estás ocupado, Horacio. É que preciso confesión. Non, por amor de Deus, non me diga que... Mire, verdade, son do que non hai. E xa falarí mañá con Amelia. Aquí vai moito frío do noso señor. Pouri! Non pasou nada. Pois se non pasou nada e eu non vin nada, pois non temos nada que falar. Sempre pensando en porcallada, Xesús, con muller. Delmiro, dimite! Eu non lle vou dicir ata onde me ten o alcalde, pero tenme mesmamente ata aí abaixo. Va de reto, non pasarás por aquí. Cago na alma de Delmiro. Seixo que seixo non fun. Josito! Corvo! Chupó! Travesti! Non sei que pensará a moncha de todo isto. Masa crítica, alcalde, que se converteu en turba. Que te saque de diante. Para, fondo, mundo. Mira, mira como corre, parece que vai diante dos grises. Como me reventan a min os que van de superiores polo mundo. Ata me puxeron a raya no ollo, que che parece? Estou que non me cabe unha palla polo cu. Polos clavos de Cristo. Don Horacio, onde están os rabiadores, comunista? Xa verás como che quento a cara en canto te colla. Todos o parlamento! Todos o parlamento! Pode pasar algo. O que pode pasar é que leves un boinazo. Te pensas que imos aluar ou que? Ai, eu quero coñecer a Gaioso. A que vai, Santiago? Todo o mundo ao suelo. Como? Será, se pode ser.